Terroríficos, son como... Bueno, vinde a ver a casa. Vente, ven, aquí é a única porta que hai. Chirría. Chirridos. Las bisagras. Este tipo é un pouco psicóptico. Non, o que pasa é que me medico. Sí, bueno, que? E desde aquí podes ver todo o xardín. Que bonito. Ainda que vos o que vos gusta é escoitar, escoitar o son da morte, escoitar A ver, por favor, mire, aquela señora que fai ali deitada. Aquela señora en realidade non existe. Se queres falar con ela, terás que usar cacafonías. Como di? Que fala por cacafonías. Pero ele está tolado, parece que... Sí, está tola, cacafónica, tan fónica, cacafonías, afonías. Usted un pouco... Usted debería ir a un psicólogo. Sí. A ver as súas cacafonías, a un psicólogo. Xa, home, que queres? Eu levo toda a vida vendendo casas que non existen, escoitando cousas psicóticas. Sí, por aí vai ben. Sí, vinte por aquí. Esta casa non acaba nunca. Escoitades iso? Sí. Podo gravalo, porque son coleccionista de... Non, home, é o gol que meteu o Real Madrid. Non, xa sei o que é. E digo eu... Espera, vamos a gravar. Grávao. Está vostede escoitando unha psicofonía. Vente pa aquí, carunchiño, xa me pica a nariz. Ai, si che doi a perna, ai, damolle un trombocís. Ai, señor entrenador, como cheguei de primeiro, aunque non podo correr, póñame a min de porteiro. Eu non sei neste banquillo de verdad o que se coce, pero xe para xogar vas polo número 12. Sei que ajos e amigos, sei que de pica van palar, su me manda palio caruncho e que van a consumar. Ai, topei unha pomada, ai, que da parca pezolla. Eu debo pensar que isto, ei, debe ser... Ai, se me olla. Si me pon de suplente, de verdad non lo vai creer, pero algo que non sabemos, cozo yo a súa muller. Para ese do Bezoya, así que pica o nariz, trae pa cá esa botella, toma esta de Monsaí. Escoitei a Josiciño, este gueche ten talento, dixo que se lle vai a olla, eso xa fai pouco tempo. Iso é unha gran verdade, ai, agora, rizo. Eu proveiche esta agua, isto colle chela no grifo. E falan de irse a olla, ademais de que maneira, mira ti quen foi falar porque se lle vai a carteira. Creo que teño que berrar, non quero foter o mentecato, pero couso de apenas non funcionou o aparato. Non che funcionou o aparato, a verdad que xa non fías, ai, non lle pasa este solo, iso pasache todos os días. Non funcionou o aparato, Benito, pon atención, si queres que che funcione, vai tomando taurito. E sacanto con claqueta, toda a tarde coseando, pero salto peimuleta. Como se meten conmigo, hai aquí este par de bestas, non me funciona con este, vou a probarche con esta. Isto é unha pasada, xa non debe ser viable. Ai, para que lle funcione, tuvo que meterlle un cable. É verdade o que cantas, permite que a turuxe, Benito, pa que funcione, falle falta o enchufe. Ai, por favor, meus amigos, de Benito son devoto e teño que defendelo, por funciona como un terremoto. Non che ando preocupado, isto podedes vir velo, como non funciona iso, vou facelo agora a pelo. Eu sonche máis tradicional, que veño de Redondela. Cando non me vai con pila, ai, eu doulle a manivela. Funciona como un terremoto, que se entere a audiencia, é verdade que Benito é propenso ás flatulencias. Claro,
Vamos, amigo, esto é descomunal. Gustalle facelo a pelo porque é máis natural. Con respecto ás flatulencias, non te preocupes, por favor. Mira, Pito, que aquí teño preparado o extintor. Iso foi unha pasada, hai que non pasa a diario, hai dixo flatulencias, aplauso ao noso dicionario. Propenso ás flatulencias, el emite as diarias e o te provoca o volcán, aí no mar das Canarias. Mi madriña, teño eu gran decepción, pois en vez de provocalo, podías marchar pa Padrón. Ai, non te me marches, Carlos, vouche dar un aluminio. A miña non funcionaba, ben funciona de Carliños. Compañeiro, un aplauso co esas manos, porque vexo que ata sabe ler números romanos. Este é un gran festival e no mundo non ten par. O único problema é a quen traen a cantar. A que traen a cantar, a verdade van sendo horas. Ai, pido outro forte aplauso para nosas presentadoras. É verdade o que dixo, merece que hai ese aplauso. E tamén vou a pedir outro para a xente do teatro. E tamén pido outro aplauso, agora que a temperatura sobe. Para o técnico de son, un aplauso pro Xacobe. Pois aquí vai aplausos por si alguén se despista. Por favor, o máis grande aplauso agora po guitarrista. Vamos facelo, xa que estamos aquí, improvisadores, improvisadoras, regueifadores, regueifadoras, todos e todas, vamos facer uns pequenos experimentos, a ver que pasa si se misturan uns improvisadores de teatro con dúas improvisadoras da palabra, poetisas. Sí, pide por aquí, a ver, cantos micros? No, pides necesitar outro, non?